Eu se xa yo decía eu o comezo, cociñamos... Miren, un sitio moi especial, nunha antiga casa de labranza que está rodeada de prados na Ribeira Sacra de Ourense. E nos esperamos que, como ademais está moi cerca dos canóns do Sil, é todo tan bonito, o menú estea á altura, Natalia, supoño que sí. Hola Maite, pois o certo é que sí, que na cociña da revista queremos atender a todos os gustos e sabores. E hoxe viñémonos a un lugar moi especial, un lugar no que se dedica especialmente ás estancias con saúde. Viñémonos a Casa Rural, o caserío da Castiñeira, neste concello de Pobra de Tibes. O certo é que é un sitio no que se atende especialmente a todas esas persoas que lles gusta cuidar a súa alimentación dun xeito moi natural, moi biolóxico e vegano. É un sitio que hai 3 anos aproximadamente... Foi reformado por 2 persoas, por Manolo e con Carmen, que estamos hoxe con eles. O caserío da Castiñeira é a única edificación do lugar da Castiñeira, aos pés da Serra do Burgo. Está moi pretiño dos canóns do Sil e moi preto tamén das pistas de esquí da Cabeza de Manzaneda. Así que as vistas, como poden ver nesas imaxes, son espectaculares, porque ademais todo o caserío está rodeado de bosques de castiñeiros e carballos. Era unha antiga casa de labranza que, como lles decía, foi reformada no ano 2008 e está disposta en 4 apartamentos e unha habitación dobre donde a peculiaridade deste establecemento é que a nutrición é a base máis importante do que aquí chaman estancia e saúde. Unha estancia que nos fa moi agradable, Manolo e Carme, bós días. Bós días. Bós días. Bós días. Bueno, cal é a peculiaridade que se nos ofrece nesta casa rural con este encanto? Bueno, esta casa, aparte del entorno, como tú has dicho, es el tema de la salud relacionada con la estancia, ¿no? Estamos enfocados al tema de las terapias naturales, la cocina vegetariana, el conocer un nuevo tipo de cocina que entre por todos los sentidos, por los ojos, por el olfato, por el gusto... Y completamente sin animales, sin carne. Voume acercar a Carmen, voume poñer por aquí polo medio dos dous, porque Carmen non ten micro. Tienes a cociñeira especializada e, aparte, aquí se nos ofrecen moitas máis alternativas, ademais da estancia, cursos de cociña. Contanos un poquinho. Sí, bueno, o que é importante neste tema da saúde, non só que a xente coma natural, que coma biolóxico, que coma vegetariano, nos facemos tamén macrobiótica, facemos tamén, bueno... non só é o tema dos ingredientes, sino que queremos que a xente aprenda a facer tamén as recetas na casa, que teña tamén, pois eso, as habilidades para poder eles na súa casa autoxestionar bueno, a súa saúde, non? Falábanos de que a saúde é moi importante, porque aquí aparte fanse estancias para xente que ten algún tipo de enfermidades ou incluso xente que está sana pero que quede cuidar a súa alimentación, non? Sí, sí, aparte de lo que es la estancia como turismo rural normal y corriente, estamos enfocados también a personas que tienen algún problema de salud y que quieren aprender a comer de una manera distinta, siguiendo un poco la base de que el alimento tiene que ser la medicina, ¿no? Y hoxe, Carmen, xa que tienes a cociñeira, voxe preguntar por dónde íbamos a empezar, qué pratos nos vas a facer hoxe para empezar a cuidarnos un poquinho en esa alimentación. Bueno, son sinxelos. Básicamente serán unhas albóndigas que están feitas con soya texturizada, levan un pouco unha mezcla de castaña molida, bueno, e un cuscús moi especial, porque é un cuscús que non leva semola de trigo, sino que está feito con coliflor. Luego levará un culis, que é un nombre francés, pero bueno, unha salsa así de piquillo e tal, bueno, creo que poderá ser interesante. E logo temos unha tarta crudi vegana, o sea, cruda, non ten forneado ni nada, e vegana, que non ten, pois, alimentos de orixe animal. Pois, se lles parece, en prazos a ir achegándonos xa a esta cociña e coñecer, pois, esta forma de facer alimentos naturais e dun xeito moi, pero que moi sano. A verdade é que está moi interesante, ¿eh? Estas recetas de hoxe, aprenderemos moitas cousas, seguro. Logo volvemos, Natalia, grazas. Ui, así de relaxadiños, ximos, se lles parece, a Monte de Ramo novamente. E ali encontramos a Natalia, supoño que con todo listo, se ha preparado para esa cociña, como era, macrobiótica, non? Que íbamos a facer hoxe unha receita moi especial. Macrobiótica. ¿Mm? Efectivamente, Maite, imos facer unhas albóndegas cheas de proteínas, pero sen graxa, sen colesterol, e xa temos todo listo nesta cociña do caserío da Castiñeira, que, como ben ti dis, é no concello de Monte de Ramo, non en Pobra de Tibres, onde eu antes o situei. E Carmen, imos preparándonos xa, que temos aquí para facer esas albóndegas? A ver, faciliño.
Mira, temos a soia texturizada. Isto, bueno, é o ingrediente principal, porque é a proteína que vamos utilizar, que basicamente sería o sustituto da carne, non? O sustituto vegetal. Temos a fariña de trigo sarraceno, que é indicadísima para xente con celiaquía, porque non ten gluten, o tofu, que é o chamado queso de soia, un pouco de castaña moída, loureiro, por aquí temos sementes de lino. Bueno, estas son unhas especias que se chaman Ras el Hanout, que son unhas especias marroquís. Pedímolas todos os días, non super así, ¿eh? Bueno, pois pues mira, pois pues hasta no Carrefour as hai. O sea, pues mira, pues mira. Non hai problema, non hai problema. Na zona internacional. Depois un pouco de allo, aceite de oliva e salsa de soya. Vale. Esto sería para as albóndigas. Para o que sería o acompañamento, cuscús. Exactamente. Esto é un cuscús que é bastante peculiar, porque é un cuscús que está feito de coliflor. A coliflor vai ser o que sustituía a sémola de trigo. Por lo tanto, outra vez indicadísimo para celíacos, outra vez sin grasas, porque non é un hidrato de carbono. Bueno, que máis temos por aquí? Temos cebola, temos setas de rovellós, un pouco de sal con noz moscada, vamos a caramelizar a cebola con un pouco de melaza e cabaciño. Todos os produtos da zona conseguidos e moís naturais. Sí, sí, e biolóxicos. Por onde empezamos? Porque pues... antes decíamos que isto tiñamos a soia o produto fundamental, pero que xa fomos adiantando o traballo. Exactamente, sí. Que fixemos durante toda a noite? Mira, estos produtos, os que temos por aquí, as especias, a soia hai que macerala. Primeiro hai que moela para pola pequeniña, porque é moi grande, e despois macerase toda a noite nestos produtos, non? O que na salsa de soia, no aceite, no allo, no loureiro, para que vaya coñendo o sabor. E tamén ca castaña para que rehidrate. Entón, agora o que vamos facer é botarlle a fariña para facer as boliñas e desmigar o tofu nela. Moi ben, pois vamos a deixalo aí. Mentras tanto, ímonos a facer ese cuscús de coliflor, que a verdade é que, que eu estou aprendendo hoxe todos os días aquí na revista... Pois aprendo moitas cousas. Eu a verdade que non son moi dotan isto do cociñar, pero aquí estou aprendendo cousas novas. Que estamos facendo agora mesmo, Carmen? Vamos a ver, vamos a rehogar a cebola. Sí. Sí, con un poquinho de calma para facer, para caramelizala, sabes? Vale. Entonces, vamos a deixala aquí un poquinho. Utilizamos algún aceite ou algo, Carmen? Contanos. Sí, leva aceite, nos usamos aceite de oliva para casi todo, porque aceite biolóxico de oliva. Nos dálle moitísimo máis sabor. E, bueno, a hora de darlle un pouco de sabor ao cuscús, pois mellor aceites máis fortiños. Ahora queda un poquinho aí, vamos a tapalo un pouco para que tal, e vale. Vamos a incorporar... Temos a cebola, caramelizámola aí un pouquinho, sí. E ahora botamos yo o cabaciño. Sí. Quédanos uns 5 minutinhos, Carmen, aquí. A ver que vamos facendo. Bueno, entonces, vamos a ver, casi vamos pasar... As albóndigas, mentres está a ceboliña aí. Vale, entonces, vamos a facer ya a forma, non? Exactamente, temos a soia rehidratada, entonces vamos a desmigar... Voxe mover eu por aquí un pouquinho as cousas. Gracias. Para que logo non diga que non son bo pinche, eh? No, no, no. Vamos a desmigar o queixo que tiñamos aí, non? O queixo ahí, ¿no? de soia, sí. Desmigámolo. Desmigámolo ben... Porque isto vai dar unha textura así máis cremosinha, albóndiga. Cociña natural, ecolóxica, biolóxica, para todos os que sí. Teñen, pois, que necesitan algún cuidado especial e para os que, eu penso que todo o mundo, que temos que empezar a cuidarnos, non por dentro, para que se nos vexa guapos por fora. Pois sí, como decía Hipócrates, que todo o alimento sea a túa menciña. Eso é importantísimo. Entón, eu o que lle dou importancia tamén na cociña é ter, pois, como unha especie de botica. A cociña é un laboratorio, non só para ferrería. A nosa comida, non? Exactamente. Entón, ter os ingredientes necesarios para tratar todas as patoloxías como se fora medicamentos, exactamente. Quédanos 4 minutinhos, vamos aí adiantando un pouquinho as presas. Vale, vale. A verdade é que non nos dá tempo a cociñar. Non dá tempo, non dá tempo. Vou aproveitar, mentras ti llevas dando aí a forma, pois decía eu que quería ser bo pinche, pois se queren que me achegue a súa cociña, non teñe máis que enviarnos un correo electrónico a revistatvga@crtvga.es. Eu estou encantada de que achegarme a súa cociña para que me aprendan a facer cousas como as que hoxe nos está facendo Carmen. Carmen, que por certo tamén temos que dicir que ten un blog no que vai dando conta de todas estas cousas que fai día a día, non? Sí, sí. É un blog en Blogspot que cociña a medicina.
no que dedico casi todas as recetas a xente pues con patologías. Entonces, bueno, vamos a deixar isto aquí un boquiño. Vale, seguimos aí que a cebola. Mientras tiba esta cebola, eu vou facer outra lembranza, que como isto da tele pues ten os seus apuros, non sempre damos paso ou damos o tempo que requiren todos estes pasos da cociña. Se queren saber como se fai, pues non teñen máis que ir a galega.info, clican na revista, van o día e a receita que lles gusta, e aí van a ter boa conta de todo o que lles facemos aquí cada día. E Carmen siga aí na súa tixola, xa lle meteu o cabaciño, a cebola, sí. Que vais a ver e a que engadirlle aí, Carmen? Pues mira, ahora vamos a meter as setas, que son setas rovellós. Entonces, misturaríamos todos os ingredientes que nos quedan aí para o cuscús, ¿no? Exactamente, sí. Primeiro isto para que quede así máis pochadiño. Habría que darlle un poquinho máis de minutos, pero bueno, vamos a dar os pasos e claro, os tempos despois temos que ir na cociña cada que moitas veces hai que darlle o tempo, pois que cada produto. Vamos a ir un pouco lixeiros, Carmen, que nos queda pouquiño tempo. Que máis estás engadindo? Estamos metendo a sal, canoz moscada, ajá, e isto importantísimo, que é a melaza de caña. Melaza de caña. Sí, é como unha especie de mel, pero tamén de orixen vegetal, porque é a caña de azúcar. Entonces, isto que vai facer é caramelizar o que son as hortalizas, para darlle un toque así máis, pues eso, máis doce. Vale. Entonces, isto estaría así, habería que tapar e deixalo así a temperatura media durante 5 ou 6 minutos, que non os temos. No. Entonces, como non os temos, vamos a incorporar a coliflor. A coliflor picadiña na termomís, me contabas antes. Eu sou coliflor, que é o que vamos a facer co cuscús. Ten pinta de cuscús e todo. Exactamente, sí, porque parece sémola de trigo. Esta picadiña na termomís, que bueno, non me patrocina, pero bueno. Bueno, vamos a facerlle un favor. Vamos a facerlle un favor, que é moi boa máquina. Entón, eso, isto sí que sería no último momento. No último minuto. Estaría dous ou tres minutos, porque ten que quedar o dente. Ten que quedar así, pois eso, como un pouco duriña, vale. Deixaríamos aí esos 5 ou 6 minutos, engadiríamos esa coliflor e non sei se poderíamos ir vendo xa como quedaría ese resultado. Ahora mismiño, espera. Que xa fomos adiantando o traballo. Carmen pasou toda a noite de onte, díxome que tiña uns nervios que foi adiantando todo o traballo para que hoxe fose todo a listo. Por certo, que xa o temos, donde temos eses produtos? Mira, as albóndigas. Albóndigas. Mira, estos non hai máis que facería a formiña, non? E meteros no forno, non vai fritas. Facemos con estes. Aí as temos xa no forno. Estas serían as albóndegas, que despois de facelas se pincelan un poquinho con un pouco de aceite vegetal e van ao forno, para que non teñan tanta grasa como as fritas, non? Ajá. Entón, eso, entón irían, vamos a emplatar. Vamos a facelo bonito, porque Carmen me dicía que antes aquí é fundamental que comemos moito cos ollos, e esta cociña que polo de agora ten así como un poquinho, non de mala fama, pero non de todo boa tampouco, pois a verdade é que hai que ir dándolle máis pulo e máis seco, non? Para que se nos faga máis coñecida e ver que podemos comer dun xeito moi natural, moi sano e moi nutritivo e sobre todo saboroso. Saben que non temos por que perder ningún tipo de sabor pois cociñando con todos estes produtos que hoxe nos fixo aquí Carmen e que xa nos está empratando e que temos xa listo. Eu penso que xa nos chegue, Carmen, para mostrar o resultado. Temos que dicir que está medio facer aínda porque necesitaba moito máis tempo, pero para que se vexa o paso témolo dado. E agora levaría, perdoa, o culis de pimento. Oxe, Carmen, está me dicindo uns nombres que eu, Carmen... Sí, bueno, é unha palabra francesa, é unha salsa espesa... Aprende idiomas tamén. É unha salsa espesa que está feita con pimento e con nata de avea. Vaya pintaza nos ten, vamos a facer ya aquí un sitio para que lo zamben. Sería unha cousa, sí. Unha cousa que vaya pintaza ten, nutritivas, saborosas, biolóxica, natural... Sí. Que máis podemos decir? Pois para toda a xente, porque incluso para celíacos, vou xa decir, que hoxe é a problemática que ten máis importante así os rapaces, as intolerancias, e bueno, pois é un plato para todos. Temos que dicir que Carmen tamén dá cursos de cociña para toda a xente que queira aprender xa non só pois como podemos alimentarnos dun xeito sano, como podemos cociñar dun xeito sano, que moitas veces é a base fundamental dese prato. Estas albóndigas, como ven, están exquisitas, afumean, así que haberá que ir metendo yo dente e ímonos xa tamén preparando para ese segundo prato. Temos unha torta, así que non o perdan porque imos facer unha sobremesa natural e que non engorda. A verdade é que estamos todos impresionadísimos. Logo volvemos, Natalia. E supoño que vostedes na casa tamén.
A 4 minutos exactos da 1:30, imos novamente poñernos mans aí a cociña. Por certo, hoxe moi, moi especial ese prato que imos facer de seguido. Pois eu, Maite, creo que é hora xa da sobremesa, non? A estas horas xa ninguén lle amarga un doce, nunca mellor dito, pero un doce moi especial. Imos facer unha torta de queixo vegano. É algo especial. Carmen, que necesitamos para facer esta sobremesa? Pues, contanos. A torta ten unha base, ¿no?, que está feita de frutos secos, básicamente, dátiles, fruta desecada, algunha especia, cacao en polvo e tal. E a parte de arriba, a que vai ser o queixo vegano, está feito con anacardos crudos e con améndoas. Vamos a decir que con eses anacardos e con améndoas imos facer o queixo. Exactamente, sí. Vai levar a manteca de coco, que está ahora mismo derretíndose e tal, pero sí, sí. O sirope de ágave, que é un endulzante, perdón, está aquí, o sirope, que é endulzante que poden tomar hasta diabéticos. Entonces, bueno, pues... E que máis temos? Vexo máis cousiñas sí, por aquí. Logo terá unha cobertura de frambuesa, que leva frambuesa e sirope de agave tamén, e levará unhos fresos. Por donde empezamos? Unha vez que presentamos estes ingredientes? Pues, primeiro sería a base. A base que xa está aquí adiantada, porque esta mezcla, así, tan pegañenta, non está feita pues, con isto, que sería o cacao, que sería o coco, canela, cardamomo, o que son os frutos secos, os dátiles e as súas pasas. Podemos botar calquer fruto seco? Pois, isto, sí, admite, para a base admite calquera. Está moi ben que teña máis sabor que, por exemplo, que a de queixo, e que teña máis color, por exemplo, os abelás, as noces, porque van ter un gusto máis forte. O co queixo non, co queixo sí que o anacardo ou amendas. E que fixemos con todos estes produtos? Como fixemos? Entonces, estos o que están procesados, pois outra vez na Thermomix, hai que procesalos ben, primeiro que son os froitos secos, e despois vais engadindo pouquinho a pouco os dátiles, non? Porque como quedan así máis amalgamados, seguir pouco a pouco. Vale. Entonces logo temos esta masiña. Este é o resultado que imos facer agora mesmo, meter nun molde, non? Isto parecese moito a típica, sí, a típica tarta esta que levan as bases que están feitas con galleta e con mantequilla, non? Sí. Que deshacen, pois é o mismo, pero versión sana. Entonces, tiraríamos isto, que son, entonces empezaríamos a facer o que é a base da tarta. Esta tarta non vai ao forno, por iso é crudi vegana, non? Pero sí que ten que ir ao refrigerador, para que o que é a parte do queixo se poña así máis duro e podamos cortalo. Entón, bueno, pouco a pouco, caso de unha espátula ou mesmo así, pois vais facendo a base que va endurecendo. Entón, esta vai a ser a base crujiente da tarta. Da torta. Sí. Vamos dándolle formiña. Exactamente. E con esa base. Entón, bueno, isto quedaría aquí reposando un poquinho e pasaríamos a que... A parte, o fundamento. O fundamento, ir, o queixo. Botando entonces, aquí, isto imos acercando o que sería o fundamental. Con estas, vamos a repetir, con estes froitos imos facer ese queixo. Sí. E temos aí outra vez... Botaríamos a procesar primeiro as améndoas cos anacardos. Entón, aquí habería que darlle unhos toques primeiro, na Thermomix. Se non temos Thermomix, calquera batedor non serve, non? Vamos a chegarnos un poquinho para aquí. Sí, calquera que sexa un poquinho potente, porque cunha batidora de brazos sí que non quedan suficientemente... Canto tempo? Teríamos que estar moi, moi picado todo ese froito? Sí, ten que ir moi homogéneo, ten que ir moi, moi molidiño, para que quede como cremoso, como se fora queixo. Como se fora queixo. Que nos ia contar a nos que íbamos facer queixo con améndoas. Que queren saber como? Pois non se preocupen. Van a galega.info, programa revista, van o día de hoxe, que nos viñemos a cociño do restaurante Caserío de Castiñeira, e ali pois poden seguir todos estes pasiños e as indicacións que nos está dando Carmen. Que volvo a decir, que dá cursos de cociña, que ten un blog tamén na rede para darnos conta de todos estes consellos de como comer dun xeito xa, natural, sen perder ningún tipo de sabor. Contame que estás misturando por aí. Mira, estamos metendo sirope de ágave, que é un endulzante natural, con de baixa glicemia, o sea, que poden tomalo, xa te digo, os diabéticos. É un endulzante que non vai engordar, e encima é moitísimo máis sano que o propio azuque. Unha sobremesa que non engorda, que non lo iba a contar a nos, que sempre estamos ponendo excusas, e volvemos a bater outra pequena, non? Volvemos a bater co limón, co sirope, e... Vamos a darle un poquinho aí de xeito para que colle esa textura que nos decías ti, homoxeña, e que dese a forma dese queixo. A forma cremosa.
Contanos un pouco esa mistura de sabores, non sei como pode ser, porque a veces sabes que falar deste tipo de cociña vegana, pois a xente ten certos sí. medos que se perden sabores e cousas así, non? Sí, que va, é unha cociña moi rica, porque o vegetariano non é unha persoa que está todo o día comendo leituga e acelga. Que va, hai un montón de sabores que deberíamos todos recuperar, porque son máis interesantes. Que máis seguimos facendo? Contanos. Entonces, ahora habería que botar isto para a parte de arriba. Vamos a ver, a espátula. Buscamos por aí unha espátula. Bueno, aparte esta estaría, habría que misturala con máis tempo, moito máis, misturala moito claro. máis, pero bueno, vamos a facelo así. Imaginamos que isto está moitísimo máis misturado. Entonces, todo na bueno, tele, que é moi apurado. Carmen, a veces bueno, cando lle contaba os tempos decía, sí, sí, dá tempo, da sin tempo, problema. Pois pues non dá tempo. Non dá tempo. Pero non te preocupes, que temos esa página web a galega.info na que van a seguir coa conta, e senón non te blog. E senón en Cocina Medicina. Efectivamente. Bueno, isto bueno, quedaría máis ou menos así, ¿no? Habería sí. que cubrir la parte esta, e habería que meterlo a refrigerar. Un par de horas no frigorífico. Un par de horas no frigorífico, que non xa o fomos adiantando. Exactamente. E xa temos por aí o resultado desta temos torta. Temos o resultado. Boa, separando cheu por aquí. E este sería o resultado despois de ter como un se ve, exactamente. Uh-huh. Entonces, adornamos o que vamos para a emplatar, perdón, que sí que me... Vamos a buscar ese plato. Este é o resultado desa torta. Por certo, volvo a lembrarlles que se queren achegarse ou se me deixan entrar na súa cociña, non teñe máis que enviarnos un correo electrónico a revista tvga@crtvga.es e eu estou encantada de aprender e de saborear, como non, pois estes pratos que hoxe nos está preparando Carmen aquí nesta caserío de Castiñeira, e aí temos esa torta. Sí. Que máis imos? Que lle vas a botar? Vamos a botar, mira, vamos a botar así. Botámoslo así, sin ningún problema, que esto tamén queda bonito. A frambuesa con sirope de ágave, ¿no? Que lle dá color. Exactamente, e iría cunhos fresos. Vamos a botarlle unhos fresos. Eso, ay, que pintaza ten, inda por encima pensar que non engorda, eu non che quero decir o que pode non ser non engorda ahí. Nada. Mirade que pinta, que sobremesa, máis natural, máis saborosa, cunha pinta exquisita, inda por encima non engorda. Non Carmen, engorda. Eu creo que desde hoxe vou a ser aficionada ao teu blog e aficionada a esta cociña vegana, porque realmente estou aprendendo que podemos comer de todo dun xeito máis natural, sen engordar, coidando a saúde. Exactamente. E creo que é a base, non? Sí, sí. Somos lo que comemos, ¿no? Eso é a frase que me gusta. Esa é a túa cociña, a túa medicina. Esa é a mellor. Sí, bueno, sí. Pois eu, Maite, hoxe sí que non lle podemos decir que non a sobremesa. Non hai excusa que vaya para decirlle non a esta torta de queixo feito con améndoas. A verdade que ten unha pinta bárbara, sanis. Bueno, pois pues habémoslo intentar, ¿eh? Non sei como se nos dará, pero habémoslo intentar. Grazas. Ata logo, guiño.